pues como decíamos antes, que había esta máquina de martillos que va enganchado al tractor, como todos ustedes saben. É unha das máquinas tamén que fai un traballo, pois, un bo traballo. Vamos a ver, esperar un pouquinho na toma, e vamos a ver como quedan máis ou menos as vides na finca. Isto é un salva problemas moitas veces, o que falamos antes, que hai que ter moita seguridade para queimar vides. Hai que cumplir unhas normas moi, moi exquisitas, ou sea que non lle sacamos a razón a quen nos pide eses esforzos, porque hai que facer un esforzo para levar agua a unha finca, ter un trator adaptado para eso, ese tema. Pero fíjense ahora mismo como quedan esas vides en unha sola pasada. Non sabemos, pois, nós non somos técnicos ni eso, pero non sabemos si en realidad lle fai tanto daño a finca o laboreo que facemos que igual vides ou non. Ahora que, como dixamos antes, isto ten que dar a lección de cada viticultor e utilizar as posibilidades que ten ao alcance dele. E con eso, pois, mostramos un pouquinho estas cousas que non está de máis de ver.